Ola, chámame Nel Paranoia, vou falar do libro titulado Plan de rescate. O libro trata de 4 rapaces que se chaman Sheila, Heitor, Roldán e Noel. Os 4 van á aula de apoio, mirando no ordenador, os nenos decátanse de que pasa algo raro no seu colexio. Ao parecer, os uns secuestradores con 2 escopetas, os nenos van facer un plan de rescate. Se queres saber o que pasa no libro, telo que ler. A autora chámase Antía Yáñez, é escritora en Burela e ten 30 anos. Escribiu moitos libros como O misterio de Portomarín, Sinlleiras ou Big Water. Recibiu moitos premios como o Premio Illa Nova en 2018, relatos cortos Os Viadutos en 2014 e 2017. Este libro gustoume porque é moi interesante e emocionante. E recoméndovolo. Adeus.